Bueno, boas tardes. Vamos a dar comezo a esta sesión ordinaria do día de hoxe, 2 de marzo de 2023. Primeiro punto da orde do día, informe de morosidade do cuarto trimestre do 2022. Comento ao punto Dolores, a secretaria. En este caso se da cuenta del informe del periodo medio de pago, que de morosidad. O pincro o micro. Se da cuenta del informe del periodo medio de pago del cuarto trimestre del 2022. El de morosidad no fue presentado porque acortaron los plazos, pero bueno, se presentó el de periodo medio de pago, que es a 33,12 días, el periodo medio de pago del cuarto trimestre del 2022. Alguna aclaración ou observación por parte do Grupo Popular? Alguna aclaración por parte do PSOE? Pasamos a votar o primeiro punto da orde do día. Votos a favor? Abstencións? Pasamos ao punto número 2 da orde do día, que é o convenio de colaboración entre a Diputación, a excelentísima Diputación Provincial e o Concello de Ribadumia para a execución do proxecto Urbanización Rúa Condesa e áreas de estacionamento Barrantes Ribadumia. Bueno, este é un convenio eso de colaboración entre a Diputación de Pontevedra e o Concello de Ribadumia, que é un pouco aquel proxecto que ven a sustituir aquel Riazpón que no seu momento pois nos habían denegado, que posteriormente fomos negociando e que, bueno, pois ao final pois chegamos a un acordo con este proxecto. A Diputación bueno, dicir que este proxecto nace un pouco das peticións veciñais, non? Ao longo destes últimos anos, e a verdade é que a seguridade vial nesa zona pois era unha necesidade, non? Por lo tanto, bueno, pois a verdade é que este convenio é algo moi importante para este Concello, para o Concello de Ribadumia. Consiste na actuación urbana que recolle, bueno, que na contorna, digamos, da Rúa Condesa, que, bueno, pois vai todo por diante do colexio para esa seguridade vial onde aparcan os autobuses, creando dúas áreas de estacionamento de servicio de autobuses escolares e o acceso tamén aos centros educativos e tamén ás instalacións deportivas. Vai haber unha modificación do trazado, ampliando a zona de beirarrúas, executando novas beirarrúas, e levaránse a cabo unha serie de actuacións, execucións de muros tamén que fomos negociando pois a medida que íbamos negociando coa Diputación, tratando pois se podía ser mellorar o proxecto, que eu creo que se conseguiu. Tamén vai a ir soterrada o alumeado, as luminarias existentes, e tamén as telecomunicacións, bueno, tamén as zonas, bueno, a execución das zonas axardinadas, bueno, tamén se crearán pasos de peatóns elevados, execucións de sinalización horizontal e vertical, instalación de mobiliario urbano e reposición de servicios afectados. A verdade é que é un proxecto clave, importante para este Concello, que despois daquela denegación, pois, bueno, pois a consecución despois de negociar, de chegar a acordos, de mellorar as distintas propostas, pois a verdade é que pois vemos que pode ser unha realidade. Dicir que a Diputación sobre este proxecto pois pon o 70% a 493.138,08 euros, e o Concello de Ribadumia pon un 30%, que son 211.344,89 euros. O total das obras son 704.482,97 euros. Leva consigo este convenio unhas transferencias dos viais que xa na anterior legislatura pois tiñamos negociado coa Diputación, que digamos que, bueno, primeiro, donde se vai actuar vai a pasar a titularidade municipal, e despois o ramal que vai dende a iglesia de Barrantes ata o Casal, que son, bueno, pois un tramo de 300 metros, aínda que está pendiente de que melloren unha parte, e despois tamén en Leiro, detrás de Casa Lede, aquel vial tamén que pase ao Concello. O convenio entrará en vigor na data e firma, e terá vixencia ata o remate das obras
en todo caso, hasta o 31 de decembro do 2024. Bueno, ven a sustituir un pouco aquel Riazpón, que o importe total eran 771.620 euros, a subvención que se solicitou eran 429.089 euros, e os fondos propios do Concello naquel proxecto eran 351.926 euros. Eu creo que a mellora deste convenio que é importante, que creo que é o que hai que destacar, a verdade é que, bueno, pois, creo que é moi importante para o Concello. Sempre dixemos que este proxecto que se iba a facer, nunca o puxemos en duda, independentemente de que hubo algún membro da oposición que efectivamente que o puxo en duda, e que de alguma maneira nos criticou, e incluso se fixeron algúns plenos, ou algún pleno, pero ao final este proxecto pois é unha realidade. Que eu creo que o máis importante é esa seguridade vial, e sobre todo esas zonas de aparcamentos que tan necesarias son neste Concello. Algúnha aclaración, observación por parte do Grupo Popular? Algúnha aclaración, observación por parte do PSOE? Bueno, boas noites. Eu, antes que nada, pedir disculpas pola voz que teño, que estou estou completamente gripado e, bueno, xa tomei un paracetamol, así que espero que me bote unha man, que a mellor tamén teño que haber tomado paracetamoles durante todos estes anos, pero, bueno, antes dos plenos. A ver, sí, este pleno, bueno, pois é o pleno máis mediáticamente interesante, polo que vexo, por motivos que se van a falar ao final da orde do día. Hai que dicir que é un pleno importante, porque é un pleno no que se traen, a parte do contenido político máis, entre comillas, morboso que pode haber, hai unha serie de puntos moi importantes para o Concello, como un deles é este do convenio que se firma coa Diputación de Pontevedra. Entonces, bueno, decir que este convenio é un dos convenios aos que un membro da oposición nunca se pode opoñer, porque está ben claro que nós sempre estuvemos a favor destas obras no equipo de goberno en tripartito con independientes máis con Somos Ribadumia. Sabíamos que había unha necesidade pois moi importante de mellora nesa zona, que o colexio pois está nunha situación totalmente precaria, nunha situación na que, bueno, pois por mala xestión anterior e por abandono tamén da Xunta de Galicia, pois levan, desde que se fundou o colexio, pois nunha situación pois moi mala. Este proxecto vai a contribuir a mellorar seguramente todo ese entorno, vai a facilitar bueno, pois que se siga avanzando fase por fase de aquilo que habíamos comentado no mandato anterior, estando